candalosa do precio das mesmas. A conselleira aquí presente por ratificou todos os compromisos establecidos por ela misma e polo seu goberno, e un deles será o traspaso das escolas infantís á Consellería de Educación. Outro dos seus compromisos será poñer en práctica o plano social de acción social 2010-2013 que tiña un dos seus objetivos era rexuvenecer a poboación galega impulsando con incentivos fiscais a natalidade. E outro dos seus objetivos era, como prioritario, establecer a corresponsabilidade personal e laboral nas persoas para facilitándolles dese, nese xeito o acceso a prazas de educación infantil públicas e co objetivo, como decía ela, de crear nesta legislatura 4.500 novas prazas. A conselleira non renunciou a ningún deses objetivos na súa comparecencia e, polo tanto, a moción que hoxe traemos a debate a este pleno, pois a verdade é que todos os acordos que propoñemos están, sen ninguna dúbida, en liña e na liña de conseguir eses objetivos para que realmente eses objetivos aos que non renunciou a conselleira Pois non sexan propaganda, sino sexan realidade. En primer lugar, nesta moción, propoñemos instar o Goberno para que cumpra o seu propio acordo da Xunta de 11 de xuño de 2009 e traspase as competencias e a xestión das escolas infantis de 03 a Consellería de Educación. Como ben decía, o propio acordo do Consello da Xunta é a mellor maneira de unificar un sistema baseado na aprendizaxe e no coñecemento. Non puxo a conselleira na súa comparecencia ningún tipo de inconvinte a este traspaso e pensamos que non debería velo. Por lo tanto, pensamos que non ten que haber tampouco ningún problema para aprobar o punto primeiro desta moción e que se faga realidade este traspaso a Consellería de Educación porque están tan mellor e así o pro-recoñecía o propio goberno as escolas infantís dentro da Consellería de Educación que na pretendida e futura xencia galega de servicios sociais. A non ser que o Partido Popular siga pensando que as escolas infantís simplemente son garderías como moitas veces nas súas manifestacións así o O segundo e o terceiro punto da moción, estamos a xunta a que deixe sin efecto as contratacións para a xestión privada das escolas infantís dependentes do consorcio e que garanta a xestión pública directa das mesmas. Todas as dependentes da xunta que estén sendo e se faga a súa xestión pública e directa. Por que? Porque a privatización é real, señoras e señores deputados. E o tema que hai que debatir aquí é o que había cando o PP chegou ao goberno e o que se quere encargar que era ni máis ni menos que unha rede pública de calidade que eran galego e que desgalizaron e que había unha xestión compartida entre os concellos e a propia xunta. Unha rede na que había igualdade de oportunidades no acceso aos postos de traballo, Igualdade de trato tamén para os propios concellos no acceso á creación de novos centros de escolas infantis nos seus concellos e un modelo que superaba o clientelismo de gobernos anteriores do Partido Popular. Por lo tanto, a privatización é real e unha boa mostra é a unión de todos os sindicatos e de todos os traballadores e traballadoras do consorcio, manifestándose e concentrándose en contra desa de privatización, en contra da súa precarización e dos recortes nos servicios públicos. Señoras e señores diputados, a lei de servicios sociais non obriga a privatizar, non obriga a privatizar a xestión das escolas públicas, infantiles nin os centros de día. Eso é unha decisión política e unilateral do goberno do Partido Popular. Non fagan, polo tanto, escapismo. A privatización da xestión que vostedes poñen en marcha non abarata tampouco os costes, a administración ni fai máis sostible o sistema. As empresas amigas concesionarias sí que van a abaratar costes para garantir o beneficio van a contratar a dedo o van a facer con salarios máis baixos e con peores condicións laborais. Isto sí, sí que supón abaratar e recortar calidade e dereitos. E para redondear a xugada, o goberno lle sirve en bandeixa unha drástica subida dos precios públicos das escolas infantís. Polo tanto, o goberno do Partido Popular o que ten que facer é que os concellos O que ten que facer cos concellos é cumprir os seus compromisos e non recortar as partidas de gastos de mantemento das escolas infantis dependentes dos mesmos. Porque iso significa obrigaros a suprimir servicios, a desmantelar e a impedir o acceso á educación de moitos nenos e nenas e retroceder na conciliación e na igualdade entre homens e mulleres. No último punto da moción, Propoñemos e instamos a Xunta que derrogue o decreto 49 de 2012 polo que se aproba o réximen de precios públicos das escolas infantís de 03. E o propoñemos que, porque consideramos que coa derrogación contribuímos ao objetivo de fomento da natalidade, ao objetivo da conciliación entre a vida persoal e laboral, a igualdade entre homens e mulleres porque facilitaremos o acceso das mayorías sociais a un servicio educativo que demostra que mellora as competencias no alumnado que se escolariza nesta etapa e que facilita o seu éxito escolar. Por tanto, privalos de acceder, con este decreto de precios escandalosos, se priva do dereito a acceder, se reduce de paso as posibilidades de desenvolver en nenos e nenas as súas capacidades. Porque, señorías, os precios que impoñen neste decreto son inxustos socialmente, regresivos e discriminatorios, e fomentan a desigualdade entre homens e mulleres. A estas drásticas subidas de precios afectan a grande maioría das familias galegas, e non son progresivos, non son progresivos. Poñamos exemplos. Unha familia de tres persoas, cun elevadísimo salario de 1.200 euros ao mes, que pode ser que traballen os dous e teñen sorte e ganen entre os dous algo menos do salario mínimo. Ese grandísimo soldo para esa familia ve incrementado o custe do Servicio de Atención Educativa e do Atención ao Comedor un 83%, esa familia, ni máis ni menos que un 83%. e un 100% se só si reciba atención educativa. Esta familia de altísimos ingresos, de 1.200 euros. Se si esta familia, además, presenta a declaración voluntaria do IRPF, e inda que non supera os 22.000 euros anuais, tampouco recibirá prestación económica de pago único por fillos menores de 3 anos por importe de 360 euros que vostedes con nova normativa lles se imposibilitan acceder a esa prestación. Sigamos cos exemplos. Unha familia tamén de altísimas rentas, 1.600 euros ao mes. Rendas altas, en palabras da consellería, se lle sube a rendas altas. Tengo os seguintes incrementos. Un 70% na atención educativa e comedor. É dicir, máis ingresos, menos incremento. Aí está a regresividade e o 60% só en atención educativa. Esta familia de 1.600 Vaya euros. por favor. A de 1.200 tiña o 100%, a de 1.600 o 60%. E para rematar xa, cales son os incrementos nunha familia que supera os 3.200 euros? Os 4.000 ou os 5.000? Xa sei que non acceden moitas a estas prazas, pero pode haber alguna que se poda acceder donde hai vacantes. Os incrementos son os seguintes: 60% en atención educativa, a diferencia do 83 das de 1200, e o 45% si só ten atención educativa. E o 60 si ten atención educativa e comedor. Por lo tanto, esta é a realidade deste decreto que é totalmente inxusto e regresivo. E o goberno non di que fai con este diñeiro que vai a recaudar a maiores. Outro día a conselleira falaba de que con 1.500 millóns de euros menos que facían moito máis. Eso non é verdade. Remate, a consellería debe Parga. estar con 20,5 euros millóns, millóns menos, pois pues está privatizando, está recortando e empeorando as condicións de acceso aos servizos públicos Moitas gracias, a Parga. da maioría da poboación. Nada máis e moito. Moitas gracias. Intervención dos grupos parlamentarios. Polo Grupo Parlamentario Socialista, tenga palabra a señora Sestallo 12 Polo Grupo Parlamentario Popular, tenga palabra a señora Rodríguez Arias. Gracias, señora presidenta, señoras e eh, señores deputados, escoitando os portavoces do eh, Bloque do Bloque Nacionalista Galego e a portavoz socialista e despois de escoitar a conselleira no anterior pleno onde viu aquí a dar resposta a unha interpelación do grupo parlamentario nacionalista Pois podemos pensar que, que o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, o señor Parga, escoitou o que quiso escoitar do que veio aquí a explicar a señora Conselleira. E escoitando a señora Sestallo, nos podemos dar conta que a señora Sestallo non escoitou absolutamente nada do que viu aquí a contar a señora Conselleira. Pero si sí hai algo que mudou nesta semana en relación ao pleno anterior, en relación a este pleno, E non só so se demostra nesta moción que presenta o señor Parga, que nos tiñamos, pois, eh, a idea de que despois de escoitar a señora conselleira do que estaba acontecendo e de cal era a xestión da xunta de Galicia en relación ás escolas infantís, vostede mudara de opinión, decatarase de que vostede estaba confundido e non presentara esta moción, pero non foi así, e dende logo non xo so que vamos a facer agora é eh ter unha nova oportunidade para explicarle non só a vostede, porque estamos seguros de que por máis veces que yo expliquemos a vostede, vostede non vai a mudar de opinión, porque a súa estrategia política e a súa demagoxia coa que están vostedes xogando, pero sí si explicar unha vez máis a cidadanía e os deputados e as deputadas que o queiran escoitar que está acontecendo coas escolas infantis na nosa comunidade. E digo que mudaron eh, de forma de parecer, porque no anterior pleno, tanto o señor Parga como as señoras Tallo saíron aquí facendo unha dura crítica da xestión das escolas infantis por parte da Xunta de Galicia e falaban de privatización. Despois de que esta deputada e de que a Conselleira de Traballo e de Servizos Sociais explicara nesta Cámara que vostedes estaban a mentir que explicaran nesta Cámara que non se estaban privatizando as escolas infantís e que explicaran nesta Cámara en que consistía a Lei de Servizos Sociais do ano 2008, redactada, aplicada e posta en marcha polo Goberno de partido, vostedes só se chegan a este Parlamento e xa non falan de privatización das escolas infantís como falaron vostedes no Pleno anterior. Agora resulta que o que dín vostedes É que a lei que fixeron vostedes, a Lei de Servizos Sociais do 2008, non obriga a privatizar, que é unha decisión política, por suposto señor Parga. Só faltaría que o Bloque Nacionalista Galego fixera unha lei galega de servizos sociais onde obligara ás administracións públicas a privatizar os servizos sociais. Mire, ata aí chegamos, ata aí chegamos. Pero vostede hoxe dá un paso máis alá e nós de verdade que yo recoñecemos. Vostede dá un paso máis alá recoñecendo que é unha lei súa, que é unha lei nacionalista a que abre a porta no ano 2008 a dúas formas distintas de prestar os servizos sociais por parte das administracións públicas. E ata o de agora vostedes iso non o querían recoñecer. Por fin hoxe neste pleno vostede recoñece que esa lei que se redactou e se aprobou durante o goberno bipartito se si hai dúas formas ben distintas de prestar os servizos sociais. Pero me gustaría deixar claro outra vez, porque parece que non lle quedou claro na intervención da señora conselleira, que non hai ninguna privatización e que vostedes o único que están facendo é utilizar a demagoxia para intentar confundir a cidadanía. Porque, como lle dixemos no anterior pleno, neste momento se está utilizando e se está aplicando unha lei, unha lei que nos non inventamos, unha lei que nos non redactamos. É unha lei redactada no ano 2008. Polo tanto, non entendemos como vostedes, unha e outra vez, cada vez que o goberno do Partido Popular aplica esta lei de servizos sociais, non recibimos máis que críticas. Polo tanto, No anterior pleno, señor Parga, se querelle facilitamos unha copia desa Lei de Servizos Sociais, xa se lle explicamos que seu artigo 29 fala das formas de prestación dos Servizos Sociais, e xa lle explicamos que nese artigo 29 que vostedes vos redactaron, decía que os Servizos Sociais se pre, os prestan as Administracións Públicas Galegas, directa ou indirectamente, a través de diversas modalidades, e xa lle explicamos que nese artigo 29 no seu punto segundo pon ponía que as persoas físicas e jurídicas privadas de iniciativa social ou de carácter mercantil poden prestar servizos sociais e poden crear centros de servizos sociais, así como xestionar programas e prestacións desta natureza, e íamos máis alá. Falábamos do artigo 32, onde se fala de iniciativa mercantil, onde se fala de que as administracións públicas poderán contratar con entidades mercantís debidamente autorizadas a prestación de servizos sociais a persoas usuarias do sistema. E vostede o coñece, sabe o que di a lei de servizos sociais. Por iso, se vostede chega aquí, na súa estrategia de acusar a Xunta de Galicia de privatizar as escolas infantís e de privatizar os servizos sociais cunha postura que muda. E cunha postura que muda recoñecendo efectivamente o que decía esta deputada e o que día a Consellera de Traballo e Servizos Sociais que esa lei foi elaborada no ano 2008, que esa lei recolla a xestión indirecta, que vostedes aplicaron a xestión indirecta durante todos eses anos que estiveron vostedes no goberno bipartito, que concellos gobernados polo Bloque Nacionalista Galego e concellos gobernados polo Partido Socialista están utilizando a xestión indirecta en moitas escolas infantís municipais. Polo tanto, non entendemos que os mesmos que practican logo critican porque é a maior demagoxia que se pode facer neste momento na situación pola que estamos pasando. Non se pode practicar e despois criticar. É o que están a facer vostedes. Levan anos utilizando esta fórmula e podemos poñer moitísimos exemplos de como vostedes utilizaron esa fórmula de xestión indirecta. Traducido o idioma do señor Parga, xestión privatizada. Polo tanto, exemplos de concellos que teñen privatizado, según vostedes, non son as escolas infantís, senón moitos servizos sociais que están prestando neste momento. Concello de Vigo, catro escolas infantís con xestión indirecta. Concello da Coruña, con máis de 28 anos gobernada polo Partido Socialista. Sacou, hai anos, todas as escolas infantís a xestión indirecta. Concello de Santiago, Ten dúas escolas infantís que o PSOE privatizou no seu momento. Concello de Teo, Concello gobernado polo Bloque Nacionalista Galego. Ten tres escolas infantís con xestión externalizada. Concello de Ponte goberno do Bloque Nacionalista Galego, tamén externalizada a xestión das escolas infantís. Por lo tanto, en todos estes concellos que acabamos de citar, Son exemplos, son exemplos de decisións políticas, señor Parga, porque efectivamente a lei ampara estes concellos para que poidan prestar o servizo das escolas infantis a través de xestión directa, por suposto que están amparados pola lei. Como está amparada a Xunta de Galicia por unha lei, a lei de servizos sociais do ano de 2008, que é unha lei do goberno bipartito. Por suposto que é unha decisión política, señor Parga, unha decisión política que toma a Xunta de Galicia neste momento para poder levar a cabo determinados servizos. Decisións políticas que tomaron os seus gobernos en moitos concellos, cando os tempos que se estaban a pasar non eran os tempos que estamos a pasar na actualidade. E se quere, podemos seguir falando de datos, porque os 62% das escolas infantis que neste momento teñen externalizada a súa xestión en moitos concellos de Galicia, os 62% deses concellos están gobernados polo Partido Socialista e polo Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, aclarenlle a ciudadanía, aclaren a cidadanía por que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista pode utilizar unha fórmula, pode practicar e se o fai o Partido Popular o único que fan vostedes é denunciálo e, e criticálo. Explique a cidadanía, señor Parga, explique yo. Por lo tanto, vostedes verán o que queren facer. Dende logo que non van a decir a este goberno é como ten que xestionar as escolas infantís a través da rede de escolas infantís e, dende logo, abandonen vostedes a demagoxia. Vostedes saben cantas prazas de escolas infantis había en Galicia Cando o goberno do Partido Popular chegou a xunta E vostedes saben cantas prazas hai en este momento Máis de 2100 prazas a maiores do que nos atopamos Polo tanto, a cidadanía é o que lle importa Que cada día hai máis prazas de escolas infantis nos concellos E as decisións políticas, señor Parga, duns e de outros Iso non é o que preocupa a cidadanía O que preocupa é que vostedes a estén enganando e tentando falsear a realidade Moitas gracias. Réplica do Grupo Parlamentario Autor da Moción. Ten a palabra o señor Parga Núñez. Moitas gracias, señora presidenta. acabamos de ver despois de escoitar ao portavoz do Partido Popular e que de ratificar compromisos, nada. De ratificar compromisos, ni uno. É dicir, de traspasar as escolas infantis de 0 a 3 anos de educación, a portavoz do Partido Popular non ratifica o compromiso. De conciliar a vida laboral e personal fundamentalmente de que máis afecta desgraciadamente as mulleres, deso tampouco fala nada a portavoz do Partido Popular. De os escandalosos precios públicos das escolas infantís que acaba de aprobar o goberno do Partido Popular, Deso tampouco fala nada a portavoz do Partido Popular. Nada de nada, nin de conciliar, nin de igualdade entre mulleres e homens, nada de precios e nada de traspasar a educación. Deso vostede non lle dedicou ni un segundo da súa intervención. Deso é do que tiñan que dar explicacións vostede os cidadáns, explicar eses compromisos que supostamente a conselleira ratificou outro día. Claro que falei de privatización, dixen que a privatización era real, e é real esa privatización, e é unha decisión política. Dígame, que escola infantil o anterior goberno galego, que centro de día o anterior goberno galego privatizou dos que se creou? Ningún. Así que o resto son disculpas e son decisións políticas, e vostede o que está facendo... E con este servicio é desmantelalo, recortarlle calidade, recortarlle de dereitos aos que traballan nesas escolas infantís. Esa é a realidade. E por eso se manifestan todos os sindicatos e todos os traballadores dese consorcio. Por eso, en contra das súas políticas, en contra dos recortes de salarios, en contra dos recortes de dereitos laborais. Contra eso se manifestan todos os días moitos cidadáns galegos e galegas. Deso, vostede non lle interesa falar. Por que máis? E máis, despois de recortar máis de 20 millóns de euros en benestar, que iso sí si que é unha realidade, e iso non engana a ninguén, que é o que fan para compensar ese recortes de 20 millóns de euros? Por recortar servicios, recortar prestacións e empobrecer máis a grande maioría da poboación. Evidentemente, Agora, os que van a poder conciliar un pouco máis, desgraciadamente, son os 274.000 parados que vostedes aumentaron en ese 74.000 desde que gobernan. Ese é o millor, desgraciadamente, porque non teñen traballo, van a poder conciliar algo máis. Pero a verdade, señora deputada do Partido Popular, señoras e señores diputados, é que non poden presentar ante a sociedade galega ningún logro. Os menores de 0 a 3 anos viven peor e están peor atendidos desde que vostedes gobernan. As mulleres, peor. Os maiores, peor. E os parados, moitísimo peor e as paradas. Quén vive millor? Os banqueiros e os especuladores. Ese é a realidade das súas políticas e siguen cavando no foxo, siguen cavando no foxo, para facer ainda ese foxo máis profundo, debilitar e empobrecer máis a sociedade galega con estas políticas de recortes duros e salvaxes, que nos levan, e así está se comprobando día a día, a maior recesión, a maior desemprego e a maiores injusticias sociais. E vostedes sigan así, insensibles, insensibles e co corazón, como decía outro día e repito, Co corazón de aceiro, non lles importan esas grandes maiorías en absoluto, pero hasta agora teñen, vostedes están protegidos. Inda teñen un nivel de protección, desgraciadamente un alto Vayan nivel amatando, de pro, de de protección mediática sobre todo dos medios públicos que controlan e que manexan. Esa é ata da gorra o que os está salvando. Nada máis, moita... moitas gracias. Moitas gracias.